Este mediodía se ha presentado la cuarta bandeira barbanzarusa, regata que se disputará este sábado por la tarde en Boiro, en el puerto de Cabo da Cruz. La primera jornada que contará únicamente con las tripulaciones masculinas de la Euskolabel Liga. Barbanza Arousa conta con unha longa e profunda tradición marítima. O mar está presente na nosa historia, nos nosos oficios, na nosa cultura e tamén na nosa forma de entender e vivir o territorio. Por iso, para nós é especialmente importante acoller unha proba da Liga Euskolabel e facelo, ademais, cunha bandeira que leva o nome do noso destino, a bandeira Barbanza Arousa. Estamos muy contentos y muy agradecidos tanto a la CT como a la Euskolabel Liga por esta cuarta bandera ya concello, bueno, en este caso Barbanza Arousa en nuestro municipio de Boiro, que efectivamente ya, bueno, creo que es un marco ya muy conocido por suerte en la máxima competición de traineras, de banco fijo, por nuestro club de aquí de Cabo de Cruz. En orientación suroeste. Estábamos falando ahora mismo das condicións do mar e do tempo, sobre todo o vento, pois que vai a ser, pois creo que idóneas para unha regata de unhas características orientadas aos equipos máis potentes, porque en principio non vamos a ter vento nin oleaxe. E, bueno, é de tipo tradicional, con 3 ciabogas e 4 longos, a distancia establecida en todas as regatas e non ten así moito máis que decir sobre a regata.